E agora fala a familia do Rodríguez López, que están connosco aquí hoxe, Irene, a súa viúva, Enrique, o seu fillo maior, Santiago, os fillos máis novos, as súas irmás, Conchita e Ponce, os seus maridos, a familia completa, falta a Nora e o neto que quedan en Cristo. No nome de todos eles vai falar Santiago Rodríguez. Moitas gracias, Santo Xulio. Eu tiña preparado un escrito, pero necesariamente teño que empezar dando as gracias ao señor Manuel Carrete e a súa directiva por esa agradable sorpresa que nos comunicou ese honor de nomear a Manuel Rodríguez López socio de honor a título póstumo do Centro Galego. Moitas gracias. Eu empezou ler o escrito que tiña preparado. Día así. Ben queridas amigas e amigos, é un orgullo para a nosa familia poder ver en Barcelona a exposición itinerante Manuel Rodríguez López. Barcelona é moi especial para o poeta de Paradela. Aquí viviu dende 1941, cando tiña 6 anos, ata 1985, ano no que se afincou en Lugo. Aquí están soterrados os seus pais e a súa avoa materna. En Barcelona coñeceu e casou coa súa dona Irene e nacemos os seus 2 fillos. Aquí naceron e viven as súas irmás Monse e Conchita, casadas nesta cidade con Félix e Jesús, onde tamén naceron 3 sobriños e unha sobriña neta do poeta de Paradela. E en Cataluña viven moitos amigos seus, moitos dos cales nos acompañades hoxe neste acto. De todos esa vida a devoción que Manuel Rodríguez sentía por toda Galicia e por Paradela en particular. E o propio Manolo tamén deixou constancia do seu amor a Cataluña, cando en 1986, na presentación do seu libro Galegos en Cataluña 2, no Palau de la Generalitat, dixo en catalán: desde infant visc a Barcelona, on he creat arrels. Catalunya és la pàtria dels meus fills. Tinc l'orgull de dir que, sense deixar de ser gallec, em sento català. En Barcelona, o traductor de la lámpida de verdadero galego descubriu e enorgulleceuse das súas raíces galegas. Como deixou escrito, gracias aos meus pais que sempre me falaron en galego e gracias á influencia do catalanismo. É en Barcelona onde encarnou o seu amor a Galicia, visible en todas as súas obras literarias que nos deixou como heranza. Poderíamos falar longamente do Manuel Rodríguez López, migrante galego, do obreiro, do poeta e escritor, do marido, pai e irmán, pero imos limitar a nosa intervención a dar as gracias a todos os que fixeron posible esta iniciativa chegue o que foi focar de Manolo durante 45 anos. Se hoxe estamos aquí convosco é fundamentalmente gracias aos idearios e impulsores do proxecto Manuel Rodríguez López, os amigos de Galicia Digital, Antonio Gil e Xulio Xil. Eles souberon captar unha idea inicial do amigo Xesús Mato, ampliada con moitas outras ideas e poñelas en prácticas, convertíndoas nun perfecto proxecto para dar a coñecer a vida e obra do poeta de Paradela. O primeiro froito do inmenso e inmediable traballo do amigo Antonio Gil foi o abuelo de Manuel Rodríguez, que disemina de xeito impecable a vida e obra do noso poeta por o mundo. Xulio Xil, un dos grandes amigos de Manolo e da nosa familia, foi un decidido defensor e impulsor da obra de Manuel Rodríguez López en vida, e segue a facelo agora, aínda con maior eficacia e forza. As aportacións e o liderazgo de Antonio Gil e Xulio Xil son imprescindibles. Gracias a eles, a vida e obra do noso poeta teñen hoxe unha enorme difusión, e son moitas as persoas que rememoran ou coñecen por primeira vez o poeta de Paradela. Esta exposición itinerante, as publicacións da antoloxía poética de Manuel Rodríguez López, do folleto da exposición e das obras completas na web de Manuel Rodríguez López son novas encarnacións vivas resultado de bo facer dos amigos Xulio Xil e Antonio Gil, o que nos orgullece. Gracias aos dous, por ser e por estar, por o vosso traballo continuo e por acompañarnos deste día tan importante. Queremos expresar de xeito especial a nosa forma de gratitude a Paradela, en particular o seu alcalde, o amigo José Manuel Mato Díaz, por o seu apoio firme e constante ao fillo predilecto de Paradela, Manuel Rodríguez López, desde hai varias décadas. Por motivos totalmente inexcusables, non pode asistir a este acto en memoria do seu amigo e veciño, pero hoxe está connosco como sempre. A capital espiritual da Galicia ideal de Manolo, Paradela, é a mellor patria que o noso poeta podería ter. Gracias a Paradela, a negra sombra non foi quen de cara a Manuel Rodríguez.
noso alcalde, Paradela posibilita a maior ilusión de Manuel Rodríguez, a de traballar en exclusiva pola cultura galega, o que está a facer caladamente dende o Centro Sociocultural de Paradela e por medio do certame literario que elevan o seu nome, Manuel Oreste Rodríguez López, descansando tras o traballo diario no panteón de paradelenses ilustres. É unha sorte e un orgullo ser de Paradela e ter como alcalde o amigo José Manuel Márquez. Outras institucións galegas fan posible este proxecto. A Xunta de Galicia apoia firmemente o proxecto Manuel Rodríguez López por medio do Secretario Xeral de Política Lingüística, don Valentín García, e por medio do Secretario Xeral de Cultura, don Anxo Gracia. Gracias a Xunta e os dous por ser valedores de Manuel Rodríguez. Gratitud especial a don Valentín García pola súa importante e decidida colaboración, polo seu carimoso reconhecimento á figura do noso poeta e por honrarnos coa súa presencia tamén hoxe, o igual que fixo noutras localidades galegas. O Concello de Lugo, a Diputación de Lugo e a Real Academia Galega tamén foron fundamentais para posibilitar que esta exposición itinerante sexa unha realidade. Falando da máis importante institución cultural galega, a nosa familia agradece fondamente ao amigo don Jesús Alonso Montero, que ademais é o señor presidente da Real Academia Galega, pola súa decisiva contribución en contra da lembranza do poeta de Paradela e por apoiar firmemente este proxecto. Gratitude incondicional como presidente, como amigo de Manuel Rodríguez en particular e da nosa familia en especial. Como Manuel deixou escrito na dedicatoria impresa do seu libro Xornada Mínima, don Jesús foi o seu mestre e facho. Coa súa participación, don Jesús Alonso Montero está a iluminar esta exposición itinerante de todo o proxecto, posibilitando unha maior difusión e coñecemento da proxecto. Un dos resultados da súa plena participación no proxecto é esta antoloxía poética de Manuel Rodríguez López que hoxe presentamos, que don Jesús ideou, inspirou, traballou unha selección de poemas e prologou, e que, sin dúbida, darán a coñecer aínda máis o poeta de Paradela. Por último, din que os últimos serán os primeiros, agradecemos de corazón a todos os galegos en Cataluña por lembrar de xeito carimoso a memoria de Manuel Rodríguez López. Moitas gracias en especial á institución que hoxe acolle esta exposición, o Centro Galego de Barcelona, en particular o señor presidente deste centro, Manuel Carreta Rivera, por ter a sensibilidade que vou facer de organizar este perfecto acto e acoller esta exposición no seu centro galego que tamén consideramos a nosa casa. O vencello de Manuel Rodríguez con esta institución foi moi importante. E foi o socio número 220. Foi secretario e foi cronista oficial do Centro Galego de Barcelona. Pero tamén foi membro do Comité da Peña do Tenero Fogar Galego, presidido por a nosa amiga Yolanda Díaz Gallego. E cronista de todos os actos organizados por todas as asociacións galegas, moitas das calles que tributaron varias homenaxes en vida, sendo publicadas as súas crónicas en todos os nosos libros. Por iso, queremos agradecer tamén fondamente a todos os integrantes de outras agrupacións galegas en Cataluña hoxe presentes. É imposible nombrar a todos os amigos galegos en Cataluña, que fostes, sodes e seredes parte fundamental para coñecer a vida e obra de Manuel Rodríguez. No acto de hoxe están representados nesta mesa por os grandes amigos Alfredo González Vileda e Xosé Luis García, sempre a carón de Manuel Rodríguez e da nosa familia, e que nos honra por súa amistade verdadeira e inmorredoira. Ademais, moitos outros dos que constituídes esa importante parte da historia coñecida como os galegos en Cataluña, estades aquí en corpo ou en alma. Gracias a todos. Unha das grandezas do proxecto Manuel Rodríguez López é que podedes contribuir a dar a coñecer novos aspectos do poeta de Paradela se nos facedes chegar a través da nosa web ou ben directamente información sobre Manolo en forma de cartas, fotografías, dedicatorias de libros, audios, vídeos ou calquera outra información que teñades sobre ele. Esta información é fundamental para o proxecto, para entender mellor o poeta de Paradela e se nos a facedes chegar pasará a formar parte da web manuelrodríguezlopez.org. E rematamos invitándonos de corazón a sumerxirvos nos paneis de exposición itinerante, a vibrar nos poemas de Manuel Rodríguez. E se sentides algo dentro de vos que pide seguir coñecendo o poeta de Paradela, invitámosvos a que naveguedes por o amplo portal web de Manuel Rodríguez López, onde podedes ver a súa obra completa, textos, vídeos, fotografías e audios que rememoran a súa vida e obra. Esta fermosa posibilidade é realidade gracias a vos, amigos de Manuel Rodríguez López.